Eu fixen un monólogo falando do amor moderno, de hoxendía. Eu tiña que haber tido isto. Pero o amor pode Fixen falar un monólogo falando de que para ligar hoxendía, claro, a xente ahora xa non liga a cara. A xente todo é ligar por redes sociales. Se falaba do Tinder, do Instagram, do TikTok. E tú eches Tinder? Non, na miña vida Eu instalei nunha vez, moito me escanjallei. Pero eu teño amigas que me enseñaron e dixen, Dios, gustaría metelo só para rirme. Non para ligar, o sea... A mí sempre... É que eu son moi moderna, pero eu para o tema do amor son moi tradicional. Mira, eu instalei-no, porque eu teño aí, teño bastante avanzado, un libro sobre amor. É para facer unha investigación do Tinder. Claro, aí onde quero chegar, eu instalei para facer unha... Que especímenes hai? Porque hai... No Tinder vin O paisano. Te imaginas que faz match con el? Non, xa non lle dou like. Sería buenísimo, pero sería buenísimo. E máis quedei con paisanos. Quedei con paisanos do Tinder para falar do Tinder. Bueno, pero a xente normalmente que está en Tinder non queda para falar. A ver, hai de todo.